Pois como ben apuntaba Iago, son estes os premios das descubertas moitas veces, uns premios modestos pero moi valiosos, porque son unha rede de recoñecementos entre a propia cidadanía. Recoñecemento público, que é importante. Falamos de labores solidarias, de implicación social, pero sobre todo de paixón, de tenacidade ou de inconformismo, que é un pouco o que teñen en común todos os premiados e premiadas. Persoas premiadas que a vez premian, porque as que recibiron o galardón o ano pasado tiñan esa encomenda de volver subir aquí, decidir quen é un bo exemplo nun mundo onde estamos cheos de ruído e de deshumanización. Pode que sexa alguén que nos soa un pouco, que vimos algunha vez, que sexa máis famoso ou que sexa completamente descoñecido ou descoñecida na esfera pública. En todo caso, 42 persoas levan tecendo esta rede de afectos comprometidos e a esas 42 persoas agora vanse sumar Fran, Ricardo, Sonia, Mito, Ángel e Rosalía. 6 persoas que fan que o mundo cambie, pero que cambie para ben. Cada unha no seu ámbito, con comportamentos e actitudes persoais que destacan na educación social, na migración, tamén na arte, no activismo do deporte, de derrubar barreiras tamén se vai falar hoxe, ou de fomentar as capacidades das persoas. E antes de pasar a entrega, como sempre, mencións que son obrigadas e pertinentes. Os nosos fotógrafos, o equipo audiovisual o completo, está Pablo, está Eric, está Iago, pero mención especial a Manolo e a Aarón de Nos White Not, que sempre están colaborando desinteresadamente cos premios. Antes xa vistes a Aarón que vos fai posar, bueno, que quedades fenomenal en todas as fotos, así que un aplauso para Nos White Not. E agora, ademais da foto de familia de fora, quen suba aquí a recoller o premio ou a dalo, ten que posar. Así que non esquezades diso, que ás veces cos nervios, queremos irnos canto antes, hai que deixar isto para a posteridade. Despois, por certo, está todo en YouTube, así que para ensinar a familia, para ensinar amizades, de todo, todo isto documentas. Non é por meter presión a quen suba aquí, pero son momentos, desde logo, como para volver ver moitas veces en todas as edicións. Agradecemento tamén ao taller ILAB de Grumico, elabora cada ano de xeito único esta tartaruga, que é o símbolo dos premios, esta tartaruga que vai paseniño, pero conseguindo moitas cousas, así que tamén quen entregue o premio terá ese regalo, ese detalle por parte do taller ILAB de Grumico. O mellor, non é que fale eu, nin que fale Iago, senón que falen as persoas protagonistas. Así que imos coa entrega de premios.